Os veciños estánnos a contar un pouco que aquí habería un negocio sospeitoso e queremos falar con vos tamén para que nos digades a vosa visión sobre isto. É que aquí negocio non hai ningún. Pero consumir sí. Sí, consumir. Claro, dignos que esta casa vos estades ocupando porque é unha casa abandonada, non? Non, ten dono, o dono foi o que me deixou, botou a xente toda que había aquí, que tiña visto que era unha porquería. Ese home que vistes e escoitastes é o presunto cabecilla dunha narcocasa, unha nova vivenda ocupada no barrio do Calvario, en Vigo. Sospeítase que eses presuntos ocupas son as mesmas persoas que ata hai uns meses ocupaban outra vivenda abandonada que xa foi derrubada polo Concello, pero, como se pode escoitar nesas imaxes, este home sostén que leva ali varios anos e mesmo co consentimento dos propietarios, unha versión que desde logo se contrapón coa dos veciños que din que se trasladaron ata ali hai tan só uns meses. Aseguran que ademais de ser un punto de venda de droga hai inseguridade e que viven nun ir e vir constante de toxicómanos. Desde logo xa non poden estar tranquilos, Rocío, por non falar da situación de insalubridade que rodea as súas casas. Dende logo que sí, mirade, esta veciñanza do barrio do Calvario din que desde que chegaron aí esos presuntos ocupas que non viven tranquilos e que eles teñen medo. Falabas de insalubridade, María, porque que esta veciñanza asegura que esta xente mexa e fai as súas necesidades maiores ás portas das súas casas, pero que tamén lle entran nas súas hortas e lle rouban as berzas. Nós hoxe estivemos ali, estivo un equipo de Hora Galega, xa o vedes, estiveron falando con esa veciñanza que lle trasladou toda a problemática, pero tamén pudemos falar con algúns deses presuntos ocupas que van a esa casa, que adoitan ir ali pois presuntamente a drogarse. E máis, falamos co cabecilla desta suposta narcocasa. El dinos que sí, que hai un ir e vir de toxicómanos nesa vivenda, pero ademais asegúranos que é o propietario da vivenda a que lles permite estar ali. Di que se vende droga, é verdade isto? Non lo sé. Os veciños da rúa Cantabria, no barrio do Calvario, están desesperados. Din que dende hai 6 meses esta casa que estamos vendo en estado de abandono foi ocupada e que eles sospeitan que estaría vendéndose droga nela. Sí que empezaron a botar os ocupas todos de por aí do centro de Vigo, claro. Todo por aí. Da Santa Rita foi o peor. Aquí é de medo. Bueno, a miña vida cambiou, porque te encontras con calquera, non podes vir o ser un poquinho de noite, xa non podes vir sola por aí. Eu non sei o que poden facer tantos homes aí dentro. É que non o sei. Pero quanta xente, quantos homes e quanta cousa. Non veño de aquí, veño de abaixo. Pero non sai agora desa casa mesma, non é esa casa. Os veciños falan de que hai negocio, que é un punto de venda de drogas. Sabe algo disto? Ni idea, yo non me drogo. Si con la metadona, non sei nada. Non? Hombre, claro. É un dos habituais que... Sí. Ou seja, que nos mentiu. Hombre, claro que sí. Roubaronnos un día, porque agora puxemos un candado. O sea, hai pouco, roubaronllas. Esta semana. Que lle roubaron concretamente? Que verduras? As verduras, berzas. Os veciños están nos contando que hai aquí un negocio de venta de drogas. Non sei nada disso. Eu vou a visitar un amigo. A min me chegaron a facer aí todo, O que fixeron? E mexaron e cagaron, perdonando. Aquí xusto que estamos vendo na porta da súa casa. Na porta da miña casa. Botei un caldeiro de auga un día, desde as 4 da mañá, por aí, que estaba unha parexa aí metida. Ou seja, que vostede di que aquí non hai ningún negocio. O sea, veñen aquí e consumen. Non ten ningún. Pero consumir sí. Sí, consumir. O sea, o dono desta casa que está abandonada permíteche estar aquí. A xente que vemos que está entrando e saindo, entendo que entón ven para consumir droga. Sí, son amigos. Son amigos seus. Os propietarios da casa son 2 irmáns, renunciaron a herdanza e eles tampouco queren denunciar, entón temos un problema grave. Mais dunha vez lle chamen a atención algún que estaba orinando contra a parede da eles non che contestan, pero de todas maneiras de respeto e nos dá, por así decirlo, medo, vale? O ano pasado houbo case 100 intervencións por menudeo de drogas en Vigo e ollo porque é unha cifra récord na última década. Dende logo as cifras sorprenden, nos aquí no Hora Galega